foi un pouco pois o tema das débedas acumuladas, é dicir, hai un momento que o clube que sempre era modélico nos pagos, pois deixa de empezar a acumular débedas e cos xogadores. Entonces, bueno, a lo velle hai un momento que xa non pode coa situación. Entrou o Ramón, que era, bueno, pois abogado e tamén membro, o sea, abogado nas súas empresas e que coñecía un pouco o clube por dentro e que tratou de darlle continuidade ao proxecto. Incluso entrou nun proceso concursal do que saliu da parte máis complicada, pero a situación era tan dramática ou tan xusta que chegou un momento que, basicamente, pois, que unha subvención chegase tarde supoñía que tú deixabas de poder atender os teus compromisos con Facenda, entonces empezaban a caer as pezas como un dominó, ¿no? Entonces, é triste, pero despois de superar os momentos que falo de memoria, pero o mellor te lembrarás, pero aquí houve un partido contra o Jaén, último partido de Liga, que se xogou sin saber se o equipo desaparecía ou non, sacou uno adiante e os xogadores, o propio adestrador miraban a ver si era casi como o circo romano, parecía que estaban esperando a ver se así ou así, e se foron para o vestuario convencidos de que gañaran e que estaban, e de repente ali, pois, bueno, pois buscouse a fórmula para ver se empezaban a entrar apoios e tal, e se volveu outra vez a reactivarse, pero claro, cando as débedas entran dunha maneira que casi se descontrola, é moi difícil de reflotar. E exemplo nesta cidade, pois, co Compos, o propio Obradoiro no seu momento estuvo contra as cordas, xa non só, o sea, aparte do tema judicial, porque os números se lle foran das mans, pasoulle o fútbol sala e bueno, pois, e iso non é algo propio solo de Santiago ni de aquí, de verdad. Sí, de todos. Iso é, a cantidade de clubes que se tuveron que refundar, sobre todo sociedades anónimas deportivas, porque claro, tuvieron que desaparecer e volver a empezar de cero, sobre todo no baloncesto,